Isto é un desfalco brutal. Uf, non te imaginas cuánto. Son 400.000 vatios de luz, eh. Cinco generadores. Bueno, ahora xúntase todo, claro. Moita xente, pois, bueno, ao mellor pois ve o debate por non ver outra cousa. Pues no voy a ver el debate porque los políticos lo que dicen en campaña electoral no me convence y porque prometen. No, porque la verdad es que no le hago mucho caso a la tele. Se me estropeó hace un mes exactamente y no decidí no, que es, por lo pronto no pienso comprar otra. Ti vas a velo? Non. Por qué? Non me gusta o tema da política. Yo creo que hoy en día, pues sobre todo la juventud pasa bastante de la política y lo comprendo porque tal como está montado, pues parece que lo hacen casi aposta para que a los jóvenes les aburre. Mi voto lo tengo bastante decidido y entonces pues me dedico a hacer otras cosas que son más productivas para mí. Eu penso que está todo totalmente decidido, pasa que, bueno, pois é unha outra forma de darlle un poquinho máis de bombo para máis asistencia ao voto día 9, non? No me convencen los políticos y entonces tampoco los creo mucho en campaña electoral, casi nunca, pero en campaña electoral menos. Yo, por ejemplo, pues leo los periódicos y, por ejemplo, pues no me identifico con ninguna fuerza política de las mayoritarias, digamos. Que soy mucho más guapo cuando no me siento feo. Los medios de comunicación lo difunden muchísimo y crean muchas expectativas, pero después la realidad es que de hecho parece ser que el otro no dijeron, en el que hubo ahora no dijeron absolutamente nada que no supiéramos todos y que no se hubiera producido durante toda la legislatura. Todos dijeron lo mismo. Bueno, prometen muchísimo dinero y después si echas cuentas te das cuenta que el dinero no da para tanto. Fútbol ou debate ao chegar a casa ou outra cousa? Ninguna das dúas cousas. No está el balón en su lugar, tienen que retrasarlo más todavía. Desde o Bloque Nacionalista Galego creemos que Galiza gañou o debate, pois a través do BNG logramos poñer a Galiza no centro do debate político nestas eleccións. A irrealidade do señor Touriño frente ás propostas concretas do señor Feijóo do Partido Popular de Galicia para axudar a xente que necesita no momento que máis se necesita. Sí, creo que Emilio Pérez Touriño, secretario xeral dos Socialistas, presidente da Xunta, ten feito o discurso máis sólido e solvente. Creo que o Partido Popular se ten refugiado no catastrofismo, na búsqueda desesperada de espacios políticos que non atopa. Creo que fixo un discurso absolutamente irreal que non se correspondía ni co país, ni con España, ni con Galicia, e creo que o discurso do presidente é un discurso, a intervención é unha intervención seria e que traslada algo moi necesario. Galicia, si Zapatero gaña, Galicia gaña. Coidamos que só a presenza e as propostas de Anxo Quintana lograron que, por unha vez, Galiza teña unha grande expectativa nestas eleccións xerais. O Partido Popular de Galicia sigue querendo un estatuto que lle dea o máximo autogoberno a Galicia en toda a Constitución, e o señor Touriño o que quere, por enriba de todo, é seguir mantendo o seu posto de presidente da Xunta e que non peligre en ningún momento. ¡Menos discursos! ¡Menos discursos! ¡Menos discursos! ¡E máis recursos! Estamos aquí intentando entregarles aos políticos un manifesto no que o que dicimos é que se enche moito a boca con palabras valeiras en relación á igualdade e demais, pero que non nos escoitan as organizacións feministas, as organizacións de mulleres, ignóranos realmente. E creemos que outro xeito, outro mundo é posible e que hai que feminizar a sociedade precisamente para eso. Mi amor.